Bueno, señora Pontón, parece que quere sustituir vostede o señor Néstor Rego. Teña vostede moito cuidado co señor Néstor Rego e o que siga mandando. Señora Pontón, dice vostede que hai que elexir entre Galicia e o Partido Popular. Non, señoría. Galicia sempre elexiu o Partido Popular. E, en consecuencia, sempre dixo que non os nacionalistas galegos. Galicia é unha terra inteligente, moderada, sensata. Galicia é unha terra que decide democráticamente o goberno que quere. Galicia, señoría, é moito máis que unha ideoloxía pechada. Galicia é unha democracia constitucional.